Tres cuartos. Empezamos. Sí. Bueno, bo día. Temos para seguir, para falar de glotopolítica, a Xaime Subiela. Tamén é un bello coñecido de todos nós, politólogo pola Universidade de Santiago de Compostela, ten un máster en cooperación internacional na Unión Europea, pero o seu ámbito de traballo estivo centrado na investigación social, foi consultor da empresa Ciudadanía durante, bueno, os inicios desta empresa, e traballou en temas relacionados coa normalización lingüística, a cultura, o desenvolvemento sustentable. Neste ámbito ten moitas publicacións. En actualidade é asesor na Consellería de Cultura e Deporte en materia de política cultural. Ademais foi decano do Colexio de Politólogos e Sociólogos de Galicia, entre outras ocupacións. Ben, deixo-vos con vos porque temos pouco tempo. Bueno, bos días a todos e a todas. Nada, primeiro de nada felicitar ao Consello por estes 25 anos, obviamente. Decir que eu creo que foi un tempo proveitoso para esta institución, e despois agradecer tamén obviamente a miña presencia aquí. É algo de feito que abruma un pouco, non? Que aún o sitúen en situación relativamente equiparable ás persoas que o plantel de persoas que están como relatores neste foro, non? A verdade que é unha cousa que impón bastante respeto, non? Entón, tamén quería advertir unha cousa antes de nada, obviamente, que aínda que por motivos de identificación na documentación que se entrega eu aparezo como adscrito á Consellería de Cultura. É bastante evidente que eu non veño falar aquí pois en nada que se lle pareza como a representación de nin da institución Consellería de Cultura, obviamente, nin da forza política que a sustenta, nin nada de eso, senón que eu, bueno, veño a falar en nome dunha persoa que teño pois un traballo profesional neste campo e de análise, e entón entendo que en concepto de eso me chamaron, entre outras cosas, porque cando me convocaron para vir aquí ni siquiera estaba traballando en esa institución, entón eso é bastante claro por ese lado, non? Entón, bueno, o que vou facer en esta intervención que titulei Democracia e Política Lingüística en Galicia, en Galiza, son dúas cousas. Por unha parte, facer un repaso da evolución da política lingüística en época democrática, non? Entón, aí digamos que vou transitar por un ámbito xa coñecido para min, non? Ou para o que xa ten textos por aí circulando que fundamentalmente terían que ver co análise que se fixo desde esta propia casa sobre o proceso de normalización lingüística, non? E algúns textos que hai onde de alguna maneira se avaliaba a política lingüística en Galiza, e de aí o que fago con eso, sobre todo, é facer unha especie de reflexión ao fío desas análises, non? Digamos, repensar algunhas cousas daquela análise, e por outra parte prorrogar ata o presente esas reflexións, non? De alguna maneira recoller os cambios que se produciron desde aqueles análises que eu creo que no sustancial siguen tendo valor, pero que é verdad que son do ano 2002, entón estas cousas, pois, tamén, obviamente, a mirada xa vai cambiando. E na segunda parte, o que vou facer é unha cousa que é de outra natureza moi distinta. É unha cousa que
que me elevou tamén o seu traballo, entre outras cousas tamén quería, unha das cousas que non dixen ao principio era que quería pedir disculpas públicas aquí a miña retrucanta James Beswick aquí presente e a Alba Nogueira, que creo que non está porque me retrasei en ter o relatorio, porque, bueno, por motivos profesionais eu non me podo dedicar a isto ao 100% e moito menos, e entón foime relativamente dificultoso facer eso porque era un ámbito non demasiado transitado, eu creo que moi escasamente transitado no ámbito de Galiza, entón e pouco transitado por min, e me parecía que era un exercicio que a min me interesaba facer xa desde hai moito tempo, que aproveitei, digamos, esta excusa para desenvolvelo, e que reenfocar a cuestión en clave de como debemos concebir unha política lingüística desde os fundamentos democráticos, non? A cousa sería mudar, xa explicarei isto con bastante máis detalle, pero a cousa sería repensar de alguna maneira, cambiar o foco da observación e pensar en que medida existe, en que medida unha, pensar sobre todo o para qué da normalización lingüística, non? É dicir, tradicionalmente tendemos a pensar en claves de eficacia, non? De como conseguimos mellor unhos resultados sociais determinados, é dicir, como conseguimos mellor que se expanda a lingua, como conseguimos mellor que tal, pero en moitos casos faltan reflexións, ou a meu xuicio, faltan reflexións en determinadas dimensións sobre o para qué, no sentido de como os fins, as metas da normalización lingüística, en que medida son as adecuadas ou estamos, orientándonos debidamente para o que queremos. Entón, bueno, casi vou facer unha especie de tránsito rápido pola primeira parte da cuestión, porque eu creo que non é demasiado novedosa, non? Pero creo que merece así unha serie de reflexións. Eu as reflexións que, visto isto, non me gusta moito estas cuestións, pero visto isto en clave de términos de análise, o que vou facer é, na primeira parte, unha análise de orde máis sociolóxica ou politolóxica, por así decir, e na segunda parte vou transitar máis cara ao campo, poderíamos decir, da filosofía ou teoría política ou do razonamento moral, non? Por falar así en estos termos, non? Entón, nesta primeira tanda, o primeiro que vou facer é unha reflexión bastante simple e bastante extendida, pero que me parece que era importante recoller, que a relevancia do proceso de modernización da sociedade galega na propia concepción da evolución lingüística. Eu creo, entendo que isto está no fondo dos cambios lingüísticos, isto pois parece bastante evidente, pero a veces non chegamos ás consecuencias fondas destas cuestións deste cambio. É dicir, eu o que sosteño fundamentalmente é que a sociedade galega se mantuvo unhas características de sociedade tradicional de forma mayoritaria hasta bastante avanzado o século XX. Non quere decir isto que obviamente non houbera elementos modernizadores importantes na súa sociedade, isto é evidente, non? É dicir, tanto no pensamento, o sea, o propio galeguismo é foito desas, digamos, desas lógicas modernizadoras, ou penetración de empresas netamente capitalistas, ou, digamos, todas estas lógicas de modernización están presentes, obviamente, na nosa sociedade desde moi atrás, pero cando menos desde todo o século XIX, pero, sin embargo, a gran extensión, digamos, o gran conxunto da poboación, en xeral, mantuvo unhas lógicas de corte tradicional de forma moi amplia. Isto se pode, que non puxen datos, pero isto se pode cuantificar de forma
moi clara se vemos, por exemplo, cales son as cifras de traballo agrario, por exemplo, nos anos 60 ou nos anos 50-60 e esas cifras na actualidade. É dicir, ese cambio evidentemente foi enorme, de ter un 60% da población no agro a ter un, digamos, un 14%, 12% no sector, non solamente no agro, sino no sector primario, o sea, no sector pesqueiro, agrario e demais. Obviamente, non se debe facer en ningún caso a correlación directa agro tradicional, eso non é así, obviamente, é dicir, hoxe temos un agro, por exemplo, modernizado, pero sí que nos permite comprender cal é a magnitude do cambio, non? Entón, eso sí que sería unha cuestión que me parecería importante ver. Bueno, decir que na década dos 60, pois, se produce todo este proceso desarrollista, que xa máis ou menos conocemos, e aí é onde se producen toda esta serie de cambios. Pero sí que me gustaría facer unha pequena reflexión sobre a cuestión do momento anterior. Non fago así aquí un pequeno xogo no relatorio que, de alguna maneira, facer unha especie de pregunta en sentido inverso a que normalmente tendemos. Non? En vez de cuestionar a actual perda de falantes de galego, podíamonos preguntar ao revés, non? Como é que o galego aguantou hasta tan adiante, non? O sea, facer en sentido inverso, non? Había unha película de Woody Allen, que non me acordo exactamente cal era, que salía un dos personaxes decía, bueno, máis que preguntarnos por que houve un holocausto, a pregunta é, como é que non hai máis holocaustos todos os días, non? Pois isto de alguna maneira é tamén algo en este sentido, é dicir, como a veces nos preguntamos digamos, esta cuestión de como por que se está perdendo isto, pero en realidad non deixa de ser unha certa extrañeza, non? que si nos creemos moitas das cousas que están extendidas sobre a cuestión das linguas, non deixa de ser unha extrañeza que o galego resistira. Si é verdade a capacidade de penetración do Estado, si é verdade a capacidade de tal, porque a lingua chegou tan adiante. Bueno, eu o que considero é que xustamente chegou por este certo arcaísmo social que se mantuvo en Galicia hasta ben avanzado o século XX. Entón, eu creo que isto xenerou unha lógica, poderíamos chamar, de reproducción lingüística diglósica, non? É dicir, que en realidade se reproducía gracias á diglosia. É dicir, a diglosia establecía unhas diferenciacións funcionais, non? Para as linguas, e esas diferenciacións eran relevantes na propia reproducción. Había ámbitos completos onde as outras linguas, a lingua dominante non penetraba, e iso facía que, de alguna maneira, houbera unha reproducción. Por outra parte, e non vou meterme demasiado en isto, pero é unha cousa que a min me parece fascinante, tamén habría que pensar en como as linguas operan como un elemento de dominación social. Non no sentido que ordinariamente se dede que unhas linguas dominan a outras, sino como as linguas operan nas relacións de dominación entre as comunidades humanas e as persoas. Como unha lingua pode ser un elemento que marca socialmente, como se decía na anterior intervención, que marca socialmente e como esas linguas poden ser funcionais ao dominio de determinados grupos sociais sobre outros. Eu creo que en Galicia eso operou. É dicir, en Galicia a cuestión da diferencia lingüística foi funcional en moitos casos a clase dominante, non? E isto é unha cuestión que moitas veces se esquece, porque como parece que todo o mundo tiña interés en que o galego desaparecera, que había unha especie de interés, e obviamente, logo vamos ver esta outra dimensión, pero decir, que como se houbera unha vontade por parte das clases dominante en que o galego desaparecera, bueno, eu quero simplemente deixar aí no aire esa cuestión de en que medida, en moitos casos, as clases dominantes
non teño tan claro que lles interesase tanto que esa marca de diferencia xogara necesariamente, digamos, en contra de eliminar. Isto pasou así en moitas sociedades humanas, non só aquí, o sea, isto é unha cousa, digamos, que se coñece en moitas dimensións, e como esa dimensión da diferencia lingüística xoga, esas marcas simbólicas xogan en favor de determinadas dinámicas de reproducción social, non? Bueno, por outra parte, logo habría que falar aquí tamén do que son os procesos sociais, tamén de modernización en este sentido, non solamente de modernización económica social, sino de modernización política, e como o Estado moderno, en sentido literal, o Estado moderno se introduciu no mundo tradicional, e como xogou, non? Bueno, fundamentalmente, o Estado moderno aquí, en todos os lados, pois xogou como un elemento de homoxenización cultural que pretendeu mayoritariamente xenerar esa diferencia que, digamos, que establece entre o Estado moderno e outras formas de poder previas, e que intentou establecer unha coherencia entre o espacio das fronteiras que existían e como que esas tuveran, digamos, unha lógica de coherencia cultural, non? De homoxenización cultural que tiña, estas cousas son sempre moi bastante problemáticas, pero que tiñan un certo requerimento funcional, que sería que isto xogaba en favor, digamos, da xeración dun mercado unificado, non? Todo isto, a xeración do Estado, que fundamentalmente o que establecía era un mercado para que puderan fluir os bens, as persoas e todo isto dentro desas fronteiras, e tamén de requerimentos de orde burocrática de organización do Estado. Querese dicir que hai moitas lógicas destas que a marxe das vontades, por así decirlo, que non o nego que as haxa, obviamente, pero sino que a marxe das vontades que haxa xa operaban de forma automática cara á homoxenización do propio Estado, e que, digamos, eso funcionou así en casi todos os Estados que se construíron mayoritariamente en torno aos séculos XVI, XVII, XVIII, especialmente en Europa, pero que logo eso tamén, esa misma lógica, se reproduciu mesmo incluso nos estados logo do colonialismo, non? Bueno, isto é importante comentar isto pola cuestión do marco, é dicir, o marco no que nos movemos é de que o Estado ten cumple unha lógica de homoxenización social que no noso caso vai vinculada ao castelán, e esa lógica o que establece Bos días. Bueno, esta lógica o que establece sería o que quería decir era que o Estado establece unha dinámica, digamos, de xeración de coherencia cultural que establece o marco de toda esta cuestión. Por lo tanto, digamos, todo o marco en xeral se delimita a esa cuestión. Entón, é importante que vexamos que as transformacións sociais de fondo que se producen fundamentalmente en todo o século XX, obviamente, pero fundamentalmente de forma exponencial e profunda a partir dos anos 60, como ese é o marco que establece o cambio social para esta sustitución lingüística, esta non reproducción da lingua galega. Ese é o marco central ao que creo que nos deberíamos remitir. Porque senón non sería moi explicable como en períodos, digamos, de grande agresión cara ao galego, como podría ser, por exemplo, o período franquista, sin embargo, a reproducción foi
foi a reproducción da lingua galega foi importante, porque xustamente mantiña unha lógica, digamos, de conservación desa sociedade tradicional que incluso políticamente reforzou. Entón, é dicir, eu creo que sería, estou dicindo obviamente grandes titulares, estas cousas todas pues, sempre son matizables, pero é importante ver que para mí o factor central de cambio na cuestión da que é o elemento central na cuestión da sustitución lingüística ten que ver con estas transformacións sociais de fondo cara a unha sociedade máis modernizada que xa levaba unha serie de cousas implícitas. Entón, nesa nova sociedade entra toda a dinámica que tamén é importante ver da mobilización social, non? A mobilización social ascendente como cambia, digamos, como hai unha posibilidade de cambio social que antes non era real. Isto é importante tamén velo, é dicir, en determinadas situacións sociais non modernas, a mobilidade social era moi reducida e entón agora, cunha nova posibilidade de mobilización social é cando as expectativas de cambios sociais son reais e cando a lingua como elemento de mobilidade en esa situación empeza a xogar un papel, non? Entón iso tamén sería unha cuestión. E de aquí toda a cuestión, digamos, a partir de aquí, todo o que xa sería tamén territorio relativamente coñecido, como o galego opera como un estigma de procedencia social, como o galego opera como un elemento de identidade negativa, onde os seus portadores, na medida en que podían, se querían desprender de él, porque consideraban que era algo que os connotaba con algo que eles despreciaban e que de alguna maneira, que socialmente estaba mal visto, entón, isto sería tamén algo a apreciar de forma importante, porque, digamos que esta mobilidade social xa se empeza a identificar claramente con estas cuestións, non? Bueno, despois habría que continuar un poquinho máis adiante con outra cuestión que ten que ver con en que medida se produciu un cambio cultural que vai máis adiante de todo isto, non? É dicir, en realidade estamos falando da modernización. Da modernización dos anos 60, pero hai que ver que nós en moi poucas xeracións demos esos saltos que aparecen sempre nos eslóganes, non? Do carro de vacas a internet, isto moitos de nós o vivimos en carne, non propia. Entón, este paso dunha sociedade quasi premoderna a unha sociedade quasi posmoderna, digamos que tamén ten ese paso a modernidade polo medio, pero tamén onde xa nos incorporamos ao que, isto tamén podría dar moito xogo, ao que poderíamos chamar a modernidade reflexiva, que é un concepto así un pouco complicado, pero que fundamentalmente o que quere decir é que cada vez, digamos, crecentemente nas sociedades modernas permiten comprender de maneira reflexiva a súa propia modernidade de maneira que as cuestións que teñen previas as interpretan, non as teñen por que interpretar como algo que lles ocurre, que pasa por eles, e entón eu sou moderno porque me sumo a un tren, entón o tren do progreso, senón que de alguna maneira intentan comprender en que medida os elementos que eran previos que eles teñen, que dispoñen, poden ser un elemento tamén valioso para o seu futuro. Isto se pode ver moi claramente no mundo, por exemplo, ecolóxico, non? Como nun momento dado parecía que o oportuno era asfaltar, pista pa diante, entonces toda esta lógica, digamos, de construcción e, digamos, de arrasar co entorno era un síntoma de progreso, e como chegado un momento houve un cambio de valores e, de alguna maneira, tamén determinados segmentos da sociedade comprenderon que eso non ten por que ser así, que algunhas cousas que agora se consideran progreso non teñen por que ser valiosas, e algunhas cousas que se considera que estaban connotadas claramente co rollo do atraso, por decirlo así, tamén poden ser valiosas para a nosa vida, para a nosa propia vida no futuro. Entón, bueno, isto todo
Creo que non vou enredar moito porque quería falar fundamentalmente de outras cousas e o tempo vai pasando. E entón, pero sí me gustaría comentar unha serie de cousas que teñen que ver con co proceso político, digamos, desta cuestión. Primeiro, decir que a política lingüística mayoritariamente existe en Galicia, en o conxunto das comunidades autónomas, digamos, con lingua propia, fundamentalmente porque tamén houve unha reivindicación desde determinadas nacionalidades para reivindicar isto, e o que no noso caso estableceu, o que poderíamos decir como a estrutura de oportunidade política para que esa política aparecese, foi fundamentalmente a cuestión da transición democrática, non? E como a transición democrática permitiu que se abrise un novo campo e que, digamos, houbera algunhas cuestións que permitían concebir de forma sustantiva ao espacio cultural, digamos, vinculado a Galicia. En este caso é importante tamén a constitución, a creación do Estado das Autonomías, porque o Estado das Autonomías o que establece un ámbito que permite o desenvolvemento desta normativa que antes non existía, non? O sea, posibilita todo isto. Bueno, e a mí tamén me gustaría chamar a atención sobre unha cuestión que normalmente non se considera moito, que sempre falamos do carácter nacionalizador dos Estados, pero en realidade nós tamén temos aquí, temos un elemento, as comunidades autónomas tamén teñen de alguna forma, as comunidades autónomas que teñen lingua propia tamén exercen unha certa actuación nacionalizadora en algúns casos, non? Despois poderíamos discutir se é o caso galego ou non, pero nacionalizadora no sentido de que establecen unha dinámica de promoción cultural porque consideran ese valor cultural algo valioso para os seus cidadáns. Entón, estou dicindo esta dinámica nacionalizadora, quero dicir que a veces sempre connotamos negativamente a cuestión, digamos, do carácter nacionalizador dos Estados, pero o que creo é que, efectivamente, eso hai que poñelo en parte en entredito, pero ao mesmo tempo temos que decir, creo, que hai moitos elementos nacionalizadores dos poderes públicos que entendo que son positivos para os seus cidadáns. Entón, isto xa daremos algunha volta a esta cuestión e simplemente comentar a cuestión esta de como a institucionalización da comunidade autónoma pois xenerou este espacio que permitiu que houbera un estatuto de autonomía, unha lei de normalización lingüística, unha política tal. Comento tamén, xa isto xa é moi bello, en que medida para nós o marco de referencia foi fundamentalmente Cataluña en moitas dimensións, isto xa foi moi comentado, por unha parte porque establecía o marco da posibilidade, é dicir, porque as súas reivindicacións facían que o Estado permitise determinadas cousas que se non houbera tanta capacidade de presión, eu non teño claro que isto pudera ser, entón establecía un marco relativamente ambicioso. Segundo, porque acababa sendo un modelo en moitos casos a imitar, o sea, moitas das nosas normas principais, non sei se vos as avaliastes un pouco, pero son casi calcadas á normativa catalana. Outra cousa é o grado de execución, obviamente, e o grado de tal, pero se inspiraban mayoritariamente en esa actuación. E logo porque tamén Cataluña normalmente establecía o marco de interrelación co propio Estado, non? O sea, a lóxica de evolución cos propios institucións do Estado, pois tamén, de alguna maneira, establecían esa cuestión. Bueno, sería interesante comentar aquí, pero bueno, xa o farei, se cadra en outro momento se hai ocasión, tamén unha cosa que se comentou antes aquí que por Carme Junyent, que me parecía moi interesante, que era en que medida a adquisición, digamos, deste marco normativo favorable ao galego pode xogar un papel de responsabilización da sociedade civil, non, por decirlo de alguna maneira. É dicir, en que medida se viviu toda a cuestión da normalización lingüística como unha consecución
por unha parte consecución democrática e por outra parte consecución como, digamos, como comunidade cultural diferenciada, como povo, non? Entón, como esa consecución, ao final, chegou o momento da instalación na base, digamos, na base das institucións de defensa desa lingua, en que medida eso tuvo algún elemento de desmobilización, por así decirlo, da responsabilidade social en esta cuestión. Bueno, eu creo que isto hai que velo de forma moito máis dinámica. Quero dicir, eu creo que esta disquisición que había antes, despois podemos comentar un pouco, entre planificación ou sociedade civil, eu creo que entendo que hai que velo de forma moito máis dinámica. É dicir, nin a sociedade civil é absolutamente allea ao Estado, e moito menos en Galicia. O Estado no sentido dos poderes públicos, nin ao revés, o sea, nin os poderes públicos tamén son unha base, en moitos casos, do entramado de actuación que a propia sociedade fai sobre si mesma, non? Entón, bueno, isto daremos unha volta un pouquinho máis adiante. Bueno, por último, cal foi a actuación pública que se fixo en Galicia sobre a lingua? Bueno, pois primeiro, facendo un repaso rápido, porque senón non é o que máis me interesa, e entón, un repaso rápido. Primeiro, xa está escrito aí en moitos sitios, entón tampouco darlle moita volta. Eu considero que o principal obxectivo implícito da política lingüística foi que non houbera confrontación lingüística, o sea, que os gobernos anteriores, e atrévome a decir que en boa medida este tamén, tiñan como obxectivo implícito que non houbera confrontación social por motivos de lingua. Entón, eso levounos en boa medida a desenvolver algo que, por exemplo, digamos, conceptualizou Anxo Lorenzo como unha política lingüística de baixa intensidade, como algo que eu creo que se caracterizaba fundamentalmente por facer pouco, facer en cousas non problemáticas, ou en outra medida de cousas tamén en facer propostas moi ambiciosas que logo non tiñan, digamos, desenvolvemento de execución, o sea, se marcaban metas moi ambiciosas, pero, sin embargo, eso non se poñían os medios para desenvolver isto. Isto é un fenómeno bastante xeral, o sea, tampouco non ten que ver nin cas linguas, nin co caso español, nin con nada, quero dicir, isto que é unha situación bastante xeralizada en moitos ámbitos, digamos, de acción pública, pero aquí se vía, pois, con bastante claridade. Pero tamén me gustaría comentar en que medida tamén, por exemplo, a legislación, non esta cuestión de en que medida xogou a legislación un papel importante, en que medida a legislación non solamente tiña un elemento de establecer un marco xurídico para o desenvolvemento de dereitos, senón tamén ese carácter simbólico que, por exemplo, mencionan Xavier Ferreira e Alba Nogueira no seu libro, sobre, o sea, en que medida tamén esa función declarativa tamén tiña moito valor, non, no noso caso, non? Entón, eso tamén sería unha cuestión a comentar. Bueno, decir tamén que a dinámica que se estableceu no ámbito político aquí foi fundamentalmente de confrontación entre os principais axentes que defendían a normalización lingüística e os poderes públicos. É dicir, os que defendían o galego normalmente iban por un lado e os poderes públicos iban por outro, e normalmente casi en moitos casos era unha lógica que se retroalimentaba. É dicir, os axentes defensores, digamos, da promoción da lingua galega consideraban que a Xunta de Galicia non tiña ningún interés polo galego, e ao mesmo tempo, digamos, a Xunta de Galicia tamén consideraba que eses elementos que defendían o galego na sociedade eran elementos que crispaban e que tampouco non tiñan demasiada relevancia social, e tampouco lles interesaba, digamos, apoiarse demasiado en esa cuestión. Eu creo que isto foi unha dinámica que se deu no conxunto da transición, bueno, especialmente a partir dos anos de finales dos 80, o sea, todos os anos 90, e que tamén tuvo bastante repercusión. En que se actuou? Bueno, pois aquí xa se dixo moitas veces. Sería, primeiro, a estandarización do corpus, toda a cuestión do desenvolvemento lingüístico, estrito senso desta cuestión, eso foi unha das elementos centrales, a cuestión, despois, do desenvolvemento da lei de normalización lingüística, a cuestión
Entón, aquí sería fundamentalmente o ámbito educativo, o ámbito tal, o ámbito da, o sea, sería lingua primeiro de estudo no ámbito educativo, posteriormente lingua vehicular da, do sistema educativo, parcialmente vehicular, obviamente, logo o lingua da administración galega en determinadas dimensións, da administración autonómica galega, e logo tamén a creación de determinadas cuestións como medios de comunicación públicos autonómicos, que non en outros niveles, que foi a Televisión de Galicia, a Radio Galega, e iso, digamos, sería un dos núcleos centrales de actuación pública en este campo. E logo, por outra parte, bueno, habría outros campos, como, por exemplo, a cuestión dos topónimos, que tamén foi unha cousa, digamos, moi, moi simbólica no seu momento, especialmente coa cuestión esta do conflito polo topónimo da Coruña. E, bueno, as cuestións que tuveran que, bueno, que teñan que ver con isto, isto tamén podría ter que ver... bueno, non entro en eso... Outro ámbito, aparte deste, sería a cuestión de do que fixo propiamente o departamento responsable da política lingüística, que sería a Dirección Xeral de Política Lingüística ou actualmente a Secretaría Xeral de Política Lingüística. Bueno, aí, fundamentalmente, como interviu esa actuación, ese departamento, foi fundamentalmente referido a cousas que tiñan que ver coa formación en lingua galega, con axudas para promover o uso, non? En distintos campos, cara a entidades, cara a tal, na xeración de algúns recursos para a galeguización, en campañas de promoción social e sensibilización, e, bueno, cuestións fundamentalmente de este estilo ou incluso algunhas cousas de promoción exterior. Bueno, vou comentar agora unhas cuestións que desde a miña perspectiva teñen que ver tamén con un certo cambio coa o que denomino aquí como unha especie de emerxencia de un novo ciclo de política lingüística en Galicia, non? Emerxencia, o sea, non consolidación ni moito menos, e eu creo que isto, digamos, estuvo abrindo camiños que eu creo que non están polo momento consolidados. Eu creo que houve algúns cambios nos últimos anos que tuveron que ver fundamentalmente con tres dimensións. Unha, o acordo normativo da Real Academia Galega, que establecía un novo consenso sobre a cuestión da norma. Xa vemos que, bueno, estas cuestións ainda dan coletazos, non? Pero, en calquera caso, un novo consenso sobre este campo. Segunda cuestión, a creación, a elaboración do Plan Xeral de Normalización Lingüística da Lingua Galega, que tamén establecía un novo ámbito relativamente integrador de distintos axentes en xogo neste campo, que baixo o goberno anterior, digamos, estableceu un marco que permitía un marco favorable para a promoción da lingua galega. E terceiro, a cuestión do cambio de goberno, non? Que tamén permitía, o cambio de goberno tiña varios significados en si mesmo, un que era primeiro a propia lógica do corte, xa establece, digamos, unha especie de cambio de concepción, que se ubicara non en educación como tradicionalmente se demandaba, sino en presidencia, tamén introducía un novo cambio en ese sentido, pero despois tamén bueno, creo que de alguna maneira tamén habría unhas expectativas, non, sobre o conxunto dos axentes de promoción do galego na sociedade que desde a miña perspectiva non están, digamos, sendo cubertas, non? O sea, que as expectativas que se xeneraron derivadas deses cambios, non creo que estes cambios que anunciaban unha nova lógica de actuación, creo que non chegaron a... Creo que houve cambios positivos, por exemplo, derivados deste novo goberno, toda a cuestión que ten que ver co decreto do ensino do 50%, pois me parece pois claramente moi positiva, unha vontade que está aí medio a desenvolver da activación da Comisión Interdepartamental da Administración Autonómica, que procuraba, de alguna maneira, pois efectivamente esa concepción transversal da actuación en política lingüística se comenzou a activar. Toda a cuestión da oferta de escolarización en galego para a primeira infancia, non, para todo o mundo que
ten que ver coas escolas infantis, as garderías, pois me parece que é unha política deste goberno bastante, digamos, bastante importante, e creo que ten, que pode ter uns efectos importantes no futuro. Aumentos de recursos tecnolóxicos no ámbito da lingua galega, non? Promover a creación e a xeración de contidos culturais en determinados ámbitos, todo o que ten que ver con a proxección internacional da cultura galega, por exemplo, ou a xeración de tecido económico arredor da, da cultura e da lingua, en, a da cultura en lingua galega, me parecen elementos que son claramente positivos e, bueno, creo que de alguna maneira poden ter un valor. Ou, por exemplo, a reorientación dos medios de comunicación públicos, non? Por exemplo, como a Radio Galega, especialmente, se destinou, está facendo unha oferta máis destinada a xente máis nova do que había baixo o goberno anterior. Creo que isto tamén está provocando un certo efecto en determinados campos bastante interesantes, ou, por exemplo, o establecemento de cláusulas en algúns ámbitos, como, por exemplo, a cuestión do comercio cara a tal. Bueno, vemos que moitas destas actuacións, pues, efectivamente, non son, digamos, responsabilidade do Departamento de Política Lingüística, pero sí son actuacións do conxunto do goberno. Creo pola contra, que sí que hai, creo que sí que houve algunhas carencias grandes. Primeiro, que a Secretaría de Política Lingüística creo que non exerceu, digamos, ese papel de liderado social, non encabezando as políticas, digamos, e a acción social en favor do idioma galego. Entón, non, creo que eso non xogou ese papel. Creo que tampouco está xogando de todo no que podría ser efectivizar o cumprimento da normativa, non? Entón, tampouco se está xogando demasiado en ese nivel. Creo que tampouco está servindo de todo para a coordinación das distintas administracións en favor da normalización lingüística. Bueno, creo que sigue sendo podemos decir, un escándalo a política referida aos medios de comunicación, non? O sea, todo que ten que ver coas subvencións para os medios de comunicación privados para a promoción da lingua galega, parece que, bueno, carece, digamos, de calquera tipo de fundamento que teña que ver coa promoción social da lingua, ten que ver, con obviamente, con outras lógicas, non? Logo, creo que, bueno, habería outras cuestións que tamén poderíamos decir, pero bueno, en calquera caso creo que estamos, polo momento, estamos perdendo ese pequeno impulso que collemos nun determinado momento e que está vendo que hai unha falta de expectativas de cambio e que eso ten un elemento un pouco desmobilizador, ¿no? Ten un elemento que eu creo que é bastante pernicioso para a cuestión da promoción da lingua galega, que ademais se cruza con un cambio, digamos, con un cruce na situación política, que é que un elemento que en teoría antes estaba favorable á cuestión desto, como era, digamos, pues, o Partido Popular, non? Unha vez que pasa a oposición política, pois en moitos casos dá unha certa cobertura, por así decilo, á cuestión daqueles elementos contrarios á normalización lingüística, e isto tamén entorpece as posibilidades de consenso a esos efectos e, sobre todo, desmoraliza en parte, o sea, ten dous puntos. Por unha parte, reactiva a moita xente de no, contra isto, non? Pero por outra parte tamén ten un elemento de desmoralización de moitos elementos favorables á promoción da lingua galega. Bueno, e agora vou me meter, que xa estou bastante avanzado, non? Non sei, ainda me queda, non? Bueno, vou me meter noutra cuestión, que era esta que anunciaba ao principio, que me parecía como máis novedosa, pero que, como vedes, xa fun introducindo algunhas cousas por aquí. Bueno, non é que sea tampouco moi novedosa, creo que novedosa, enténdaseme ben, novedosa por aquí, ¿no? Quero dicir, creo que son cousas que en outros nivel, en outros ámbitos, pois son relevantes, pero creo que nos debates xerais sobre a cuestión da normalización lingüística en Galicia non tuveron demasiada relevancia, e ten que ver coa cuestión esta como decía ao principio, do para qué, non, da normalización lingüística, das cuestións que teñen que ver con
cales deben ser os fins da normalización lingüística. Bueno, aquí me planteaba unha especie de exercicio aberto e pode ser máis ou menos creíble, pero desde eu o digo sinceramente, o sea, un exercicio sincero, non de, bueno, a ver, no sentido de non solamente romper esta lógica de funcional de queremos chegar funcional, esta lógica instrumental de da eficacia e da eficiencia de queremos chegar a unha sociedade desta maneira, entón cales son os argumentos, cales son as razóns para chegar a este punto, e entón o que eu procuraba facer era en realidade a que sociedade queremos chegar, é dicir, en realidade que é o que nos planteamos, é dicir, cales son a sociedade que consideramos de alguna maneira virtuosa e sobre todo e principalmente cale como debe intervir os poderes públicos a ese nivel, non? Porque hai cousas que son lícitas e cousas que non son lícitas, a meu xuicio, para da actuación pública, e eu creo que eso tamén sería importante comentalo. Bueno, despois facía xa fun comentando algunhas cuestións referidas a cuestión dos poderes públicos e as linguas, é dicir, en que medida o Estado se foi conformando mayoritariamente na época moderna como un Estado nacionalizador e, polo tanto, como, de alguna maneira, nos establece todas as linguas que non son a lingua oficial, as pon unha situación de debilidade, no sentido de que parece que o que hai que argumentar, dá a impresión de que o que hai que argumentar é o valor das linguas que non son a oficial, non? Entón, te pon, digamos, en situación necesariamente defensiva, e, digamos, isto é un contexto generalizado para todas as cuestións, e é unha cousa que tampouco debemos, digamos, pasar por ela de forma gratuita, senón que temos que tamén, de alguna maneira, isto xa se fixo sempre, pero vamos a decir que desvelar en que medida os estados non son neutrais a respecto das linguas, isto é unha cuestión bastante relevante, é dicir, un estado nunca pode ser neutral a respecto das linguas, entón isto é unha cuestión que habería que deixar clara, e de alguna maneira como intentar romper esta lógica de que o normal é que un Estado teña unha lingua e un Estado teña unha soa lingua e, polo tanto, que haxa unha correspondencia necesaria entre un Estado, unha sociedade, unha lingua, e que isto sexa o óptimo, o que hai que aspirar, e que ademais, sobre todo, que sexa o natural. O natural no sentido de que non pode ser de outra maneira. Bueno, eu creo que tamén a sociedade mudou en ese sentido, e entón eu creo que sería importante ver en que medida non estamos en situacións sociais de hai 30 anos e en que medida a nova lógica a nova lógica de cambios culturais de fondo que permiten apreciar cousas como a identidade de outra maneira, a cuestión da lógica da sociedade do coñecemento e as posibilidades de comunicación en moitos ámbitos, como eso permiten un contexto claramente distinto a respecto da posibilidade de que operen varias linguas nun mesmo territorio e que eso sexa valioso para as persoas que habitan esos territorios. Entón, aquí, ahora, o que vou intentar facer brevemente é considerar, digamos, facer algúns comentarios sobre que eu denominaba no texto como unha política lingüística democrática, non? En que medida hai que, digamos, demandar cales son as cousas lícitas que poden facer os poderes públicos para promover determinada lingua ou a que deben aspirar, digamos, esos poderes públicos. Bueno, por unha parte, unha das cousas que fago é desenvolver unha idea
que está moi presente especialmente nos organismos internacionais, o sea, na UNESCO, no PNUD, e é desenvolver un concepto que se chama o da liberdade cultural. Liberdade cultural é un concepto que está bastante ben desenvolto nunha publicación que recomendo a calquera que lle gusten estas cousas, no informe do PNUD sobre liberdade cultural, o sea, sobre desenvolvemento humano, o informe xeral que hai sobre desenvolvemento humano, cada ano se fai especializado nunha cousa, e no ano 2004 iba sobre a cuestión da liberdade cultural. Bueno, isto é unha das bases de fundamentación, digamos, do que eu argumento despois, o que argumento agora. Primeiro, falo dunhas cousas que poden parecer extrañas, pero poden parecer extrañas en este contexto, pero que a mí me parece importante, que é intentar romper a lógica da reificación da lingua, da cousificación, non? Digamos, de establecer a lingua como unha cousa que nos portamos e que ten e que pode ter valor per se a marxe, digamos, do valor que poda ter para as persoas que, digamos, que se desenvolven en ela. Bueno, eu creo que eso é unha lógica, despois comentarei, por exemplo, de concepción que ten que ver con todo este debate, por exemplo, da diversidade lingüística, onde a diversidade lingüística se pode considerar un valor en sí mesmo a diferencia. Bueno, eu creo que iso é unha cuestión bastante cuestionable, non? O sea, bastante cuestionable, que a diferencia sexa un valor en sí mesmo. É un valor en sí mesmo se pode ser valioso para as persoas que teñen esa diferencia, pero non creo que en sí mesmo poda ter, o sea, toda a identidade negativa que poda haber a respecto de un rasgo cultural pode ser nefasto. Bueno, o extremo sería, pois, obviamente, falar, por exemplo, da ablación, ¿no? O sea, a ablación é un elemento de diferenciación cultural, claro, pero, digamos, desde ou algúns outros elementos que poderíamos decir, pero, obviamente, estou falando nun caso límite, pero hai que ver en que medida esos elementos de diferenciación deben ser conservados ou non, porque eso, desde logo, desde a miña perspectiva, non son valiosos en ningún caso para as persoas, e as persoas que, digamos, que se ven marcadas por esa diferenciación cultural, en ningún caso consideran como un elemento valioso para elas mesmas, non? Entón, bueno, simplemente decir que o contexto este da cuestión de cuidado coas cuestións da lógica da reificación, e entón eu, digamos, que falaba de unha cuestión dunha idea que sería as linguas en favor dos galegos e galegas, non? Era unha, digamos, das ideas que utilizaba aquí. E a cuestión, o que intento facer con isto é considerar que a liberdade cultural, o sea, o desenvolvemento humano, entre outras cousas, non solamente o desenvolvemento económico, que pode ser un factor do desenvolvemento humano, pero o desenvolvemento humano é un concepto que o que permite, o que ten como fondo é a ampliación das capacidades das persoas, a ampliación das capacidades de elección como algo valioso para esas persoas e para esas sociedades. E iso é algo co que eu, desde logo, eu e a UNESCO e o PNUD e tal, recollo de aí que, digamos, que se considera como unha cuestión positiva, e a liberdade cultural sería aquel elemento que nos permite ampliar esas eleccións, que nos permite, digamos, desenvolvernos como persoas de forma máis completas e con máis opcións. Entón, a cuestión, me parece importante introducir este concepto, porque se dá unha paradoxa en Galicia que a xente que fala fundamentalmente de liberdade son os detractores da normalización lingüística. Claro, desde a miña perspectiva isto é absolutamente o contrario. É dicir, somos os defensores da normalización lingüística os que estamos promovendo que haxa
un marco de posibilidades para que nos podamos optar, e non ao revés. É dicir, eu, digamos, desde a lógica do, digamos, da liberdade cultural, o que se promove é que as opcións que están minorizadas, digamos, acaben sendo unha oportunidade efectiva para os seus habitantes. Quérese decir que si queremos que efectivamente a lingua galega sexa unha opción para o conxunto dos cidadáns e cidadás de Galiza, pois eso require que haxa unhas actuacións públicas que promovan esa lingua. Entón, me parece importante concebir estas cuestións en estos termos, porque tamén eu creo que a veces somos víctimas, permítaseme, estas cousas tamén son polémicas, pero somos víctimas de que cando unha persona que é un adversario utiliza un término, nos asignamos directamente ese término ao que di esa persona contraria aos meus posicionamentos e entón resulta que eu prescindo dese término, aínda que sexa un término socialmente valioso. O sea, eu non acabo de comprender como nos podemos prescindir de termos socialmente valiosísimos como liberdade, multilingüismo, tal, o sea, porque eu creo que esos son os valores que nos estamos promovendo desde a miña perspectiva, digamos, en concepción, digamos, máis integral. Bueno, despois, non teño, creo que moito tempo, pero despois facía unha serie de desenvolvementos no sentido de por que é bon falar en galego, non? O sea, tamén argumentos de fondo de algunhas cuestións de cales son as razóns de fondo de por que é bon falar en galego. Bueno, facía unha estratificación de por que é bon para as persoas, por que é bon para a comunidade e por que é bon para a humanidade, non? Digamos, falando así en grandes termos. Bueno, pois por unha parte, algunhas cosas xa fun dicindo, non? Primeiro, é bon para as persoas porque eu considero que o plurilingüismo amplía as capacidades das persoas. O sea, dispoñer de varias linguas operativas para nós permítenos operar de forma, ter moitas máis capacidades e moitas dimensións, capacidades cognitivas, capacidades de aprendizaxe de outras linguas, capacidades de comunicación internacional, capacidades de cousas que isto, obviamente, este relatorio é unha cousa inicial e tentativa e creo que habría que facer moitos desenvolvementos destas cuestións, pero creo que en moitos sentidos o plurilingüismo é valioso e eu creo que debemos defender eso como un elemento que para que exista en Galiza ten que estar baseado nunha defensa, digamos, profunda do galego para que opere de forma completa. Segunda cuestión, a cuestión do multilingüismo como un elemento aditivo, é dicir, que suma, por así decir, non? Bueno, vamos a ver, aquí tamén me parece que hai unha confusión de fondo importante, que é a cuestión de que se connote que os que promovemos o galego somos elementos que estamos xogando en contra de que o castelán sexa unha cuestión que opere en Galicia. Bueno, vou dicir unha cousa que igual en este contexto tamén é problemática, pero que en este escenario igual é tal, pero que eu considero que o castelán é un elemento que tamén é valioso para os cidadáns de Galicia. Entón, creo que é unha cousa coa que debemos, que eso non, obviamente, eso non hai que confundilo con facer unha política profunda de promoción da lingua galega, pero considero que se nos consideramos a actuación pública como un elemento que poda eliminar a cuestión do castelán como un elemento para a sociedade galega, creo que eso iría en perxuicio das persoas con nomes e apelidos de Galiza. Entón, eu o que creo, e isto é unha tendencia así tamén moi analizada no conxunto da sociedade a nivel mundial, que é que as linguas que operan como linguas dominantes, o sea, dito en negativo, a discriminación de acceso ás linguas dominantes foi un elemento de discriminación social universal. É dicir, en moitos casos, os problemas que tiñan para a igualdade social
Antes, por exemplo, falaba Ana en ese sentido. Es decir, os problemas, en moitos casos, para conseguir a igualdade de oportunidades tiñan que ver con que tú non eras capaz de acceder a esa lingua no a que operaban outros. Entón, obviamente, isto, como decía antes, hai que verlo en términos dinámicos e porque se chegou a esa situación e tal. Eso é bastante evidente. Pero o que sí tamén me gustaría decir é que me parece importante que non solamente por eficacia, o sea, porque ahora xa consideramos evidente que non se pode, que o castelán ten que ser unha lingua presente en Galicia e tal, non solamente por eficacia ou porque sea políticamente incorrecto, sino porque eu creo que é valioso. O sea, eu creo que é valioso que nos teñamos a dúas linguas de acceso universal, por exemplo, dúas linguas tal, e eu creo que iso é algo que concebido en clave da sociedade que ven, creo que tamén debíamos ver isto que para nós foi un estigma, unha gran oportunidade, da mesma maneira que foi en outras cuestións. Bueno. Terceiro, a cuestión da liberdade de identidade expresiva. Bueno, isto sí que me parece que é unha cousa así un poquinho liosa, que tampouco vou entrar en ela, pero que, a ver, eu considero que a cuestión, a lingua opera como un elemento importante de identidade en canto elemento de autoexpresión, de elemento de expresión que é unha especie como de que favorece a xeración dunha comunidade de sentido no conxunto da sociedade que nos permite, digamos, establecer vínculos máis profundos con outras persoas, non? O sea, coas persoas do noso povo, digamos, non? Entón, eso é un elemento que eu creo que é un elemento que xoga, pero me gustaría tamén subliñar o elemento de opción de isto, de en que medida a identidade hoxe é un elemento polo que tamén optamos en algunha medida, e que ademais a identidade xa é complexa de forma constitutiva. É dicir, non é que eu sexa, que eu, é dicir, as culturas non son algo holístico, por así decirlo, comprensivo de toda a totalidade, sino que a diversidade tamén está dentro de, bueno, vou ir parando, a diversidade está dentro de nós tamén, e entón eso tamén me parece que é algo que debíamos, e entón me parece importante tamén unha cosa que se estaba dicindo aquí de forma que se comentou antes en que medida esta cuestión de ser unha comunidade de unha xeneración de significado, como xoga a lingua como xenerador de significado, eso vai moito máis alá da concepción da lingua como elemento de utilidade instrumental. É dicir, a lingua ten moitísimos máis significados para nós do que me sirva para comunicarme con non sei quen. E iso é algo que tamén nos temos que mobilizar. E me parece que a veces desprenderse dese elemento como a cuestión de, a ver, que é o que vale para a comunicación, me parece que tamén é un erro e me parece unha concepción reduccionista da idea de utilidade no sentido de que é valioso para min, e o valioso para min non é solamente que eu poda comunicarme con non sei quen ou que non sei quanto ou que sexa prestixada a utilización desa lingua, e hai moitos elementos que me ligan, que me vinculan a unha comunidade de traxectoria ou a unha comunidade de futuro ou aos meus iguais, que tamén me parece relevante. Bueno, despois vou pechando, bueno, hai outra idea vinculada a esta que teria que ver co valor para a comunidade, que é que a lingua, desde a miña perspectiva, é un elemento de integración social importantísimo. É dicir, é un elemento que, primeiro, que establece unha base de dignidade igualitaria que, o sea, partindo dunha base de que hai unha identidade negativa do galego da que vimos, todas as accións de promoción, digamos, do galego xogan un elemento moi importante de que os que falan galego son iguais que os outros, non son menos que os outros. E toda esta cuestión que non é contabilizable en número de falantes tamén me parece que é moi valiosa. É dicir, como toda política de normalización lingüística, de alguna maneira, xurtiu algún efecto neso, matizado, xa vimos, pero xurtiu algún efecto neso en que os falantes de galego
vense a sí mesmos de outra maneira moi distinta a que se vían hai 20 anos. E isto tamén me parece moi importante, que é ese elemento de cohesión, de integración social, e en que medida isto é un elemento de igualdade, tamén de igualdade forte, como de igualdade social, no sentido de non de igualdade entre linguas, de igualdade social. Despois, por último, habría que comentar a cuestión da sustentabilidade. Isto despois podemos ver esta cuestión, o asunto de que en que medida a idea da sustentabilidade, e aquí xa o ligo con outra cuestión, en que medida a lingua galega é un valor público para todos os cidadáns de Galicia e por eso os poderes públicos de Galicia deben promovela. Non? Eso é algo que eu creo que debe estar no fondo das actuacións. De alguna maneira, a concepción de lingua propia de Galicia podería tamén conectarse con esta cuestión, é dicir, en que medida é unha lingua que debe ser promovida polos poderes públicos de Galicia. Entón, ese me parece que é unha cuestión así, unha cuestión interesante, e en que medida debemos comprender isto en clave de sustentabilidade. Sustentabilidade na concepción dura da sustentabilidade, non? Que a sustentabilidade non quere decir, enténdaseme ben, o sea, con todo cariño, non quere decir preservar arbolitos, quere decir tamén, en ese mismo sentido, garantir a diversidade valiosa para a calidade de vida das persoas ou, no caso da sustentabilidade, para a diversidade tamén biolóxica do planeta. Entón, en ese sentido, tamén debíamos ver isto en términos pois, un pouquinho máis amplas. E, por último, e agora sí que, de verdad que pecho, nada, decía que o valor deste tipo de accións para a humanidade é tamén a diversidade cultural, pero a diversidade cultural en boa medida como diálogo intercultural, como que tamén no sentido da liberdade cultural, no sentido que decía antes, na medida en que estamos ampliando as oportunidades de que outras persoas se comprendan ou as cousas que son valiosas para nós e a inversa, e a nós nos permite tamén ser, digamos, xogar con elementos valiosos para elas. Xa, pecho, unha cousa que me parecía interesante incorporar tamén un termo que sería o de gobernanza lingüística, no sentido de gobernanza, no sentido de bo goberno, porque esa é unha concepción que se utiliza a nivel xeral para, digamos, como elemento de referencia para a actuación pública, e onde esta concepción da gobernanza introduce un elemento que me parece moi importante, que ademais estaba na base desto que se estaba discutindo aquí hoxe, que a gobernanza non quere decir planificación solamente como enxeñería social. A planificación como enxeñería social, entendido de que hai unha xente moi ilustrada que, digamos, organiza como teñen que comportarse os outros, bueno, eu creo que eso ten uns límites democráticos relevantes, e eu creo que a gobernanza o que implica é como as actuacións públicas teñen que facerse necesariamente en diálogo coa sociedade civil, e onde moitas veces as persoas tamén son quen determinan os seus objetivos, e entón hai que ver hasta onde chega a posibilidade de actuación dos poderes públicos e sobre todo outra cosa moi importante, que para promover este tipo de actuacións, e isto tamén é unha idea da gobernanza, é que necesariamente hai que concertar a actuación pública ca actuación civil para que tamén as súas actuacións sexan eficaces, senón, si solamente é, desde a miña perspectiva, si solamente é acción pública ou solamente é acción civil, eso non somos capaces, digamos, de superar a situación que queremos superar. Moitas gracias e disculpade a... A Jane Beswick, que veña a mesa. Bueno, damos el paso primeiro a... Bueno, Alba Nogueira é profesora titular de Dereito Administrativo, secretaria da Facultade de Dereito, aínda que está especializada en urbanismo e medio ambiente, está a desenvolver un traballo moi
moi polo miúdo sobre a lingua galega e o estatuto xurídico da lingua galega. Todos coñeceredes o seu libro, o estatuto xurídico da lingua galega, que fixo xunto con Xavier Ferreira e Tato Praza. Bueno, coñecedela de sobra. Jane Biswick, a nosa segunda retrucante, é lingüista especializada en variación fonética nos ámbitos do castelán e do portugués, pero tamén está a traballar nas interferencias do castelán na fonética do galego. Bueno, ten un currículum tamén extensísimo e impresionante, entón, bueno, penso que traballa na homoxeneidade lingüística no galego e no portugués, nas comunidades fronteirizas, en fonética, sobre todo. E non lles roubo máis tempo. Ben, a min supoño que podo compensar dedicarlle ahora poucos minutos por todos os minutos que me levades vendo aquí no estrado sin ter que estar aquí arriba, pero que ten mirar programas atrasados e pensar que tiña intervención mañán pola mañán e recibí unha chamada a última hora que me colleu afortunadamente no despacho e me puden chegar a tempo porque Santiago é pequeno. Ben, entón, vou facer basicamente ese labor de retrucante da ponencia de Xaime Subiela con cuestións que a min me formulan dúbidas ou comentarios, ás veces non nen sequera opinións contradictorias cas del, e en algún caso sí. E vou facelo tamén seguindo un pouco a secuencia que fai el na ponencia que acaba de presentar sobre os temas que vai tratando nas distintas partes. En primeiro lugar, facer esa especie de repaso histórico da evolución da política lingüística en Galicia, facendo comentarios sobre o que eu, digamos, o que eu opino en relación co que el comentou de cal foi esta evolución que, desde o meu punto de vista, é a non evolución, é dicir, que eu creo que quedamos no punto de partida. Efectivamente, no noso libro afirmamos que a Lei de Normalización Lingüística do ano 83 de Galicia era unha lei para o seu tempo estándar, non é unha lei moi distinta do que foron a lei catalana e a vasca. Antes ben, incluso deu pasos máis adiante, como foi aquelo de proclamar o deber de coñecer o galego, cousa que non fixeran ninguna das outras leis anteriores, nin a vasca nin a catalana, e que foi despois declarado inconstitucional polo Tribunal Constitucional, e apunto aquí, non porque non exista a posibilidade de formular ese deber, como fai o novo Estatuto de Cataluña, senón porque a Constitución remetía aos estatutos facer esa declaración de calero contido de oficialidade e non a unha lei ordinaria, para combatir un pouco a ideoloxía reinante de que non pode existir ese deber de coñecemento das linguas propias. Ben, entón, ese punto de partida foi o punto de chegada. As leis de normalización lingüística desde os anos 82 e 83 tiñan como obxectivo facer unha declaración programática de por onde debía camiñar, pero necesitaban normas de desenvolvemento que se produciron nas outras, fundamentalmente en Euskadi e en Cataluña, e que quedaron coxas ou inexistentes, excepto no ámbito da educación e de forma tamén relativamente tímida no caso de Galicia. E aí é onde teño unha primeira discrepancia coa que acaba de expoñer Xaime, no sentido de que afirma que tuvemos a Cataluña como referente. Eu creo que temos a Cataluña como referente do que se pode facer, pero non do que se fai. É dicir, que eu realmente a situación de evolución tanto normativa como de normalización, de políticas efectivas de normalización en Cataluña e Galicia non pode ser máis diverxente. Incluso no ámbito educativo é curioso porque si se busca a normativa catalana de inmersión lingüística, que supostamente é onde están, non existe tal. É dicir, non hai ningún sitio onde se diga que os nenos van a ser escolarizados en catalán afirmado desa maneira, pero é a situación efectiva que se consigue polos feitos e pola política normalizadora, con esa ausencia pois bastante evidente de un amparo normativo moi explícito, non? E aí eu quería facer un comentario e tampouco me podo estender moito, entón, que eu creo que eso, ese amparo normativo, e pode ser unha deformación profesional como xurista, é necesario
agora máis que nunca en Galicia e non o temos. Non o temos e é un problema para unha cuestión. É dicir, eu creo que non temos sectores especialmente belixerantes co galego na sociedade, pero temos algúns grupos pequenos, eu creo que son pequenos, pero organizados e contra os que ese amparo normativo é necesario. Por que? Porque ata agora teñen loitado contra a pouca política de normalización lingüística que se teñen feito pola vía dos recursos xudiciais. Nos últimos tempos, eses recursos xudiciais, por fin, a xustiza está asumindo a xurisprudencia que existe a nivel estatal sobre cal pode ser a extensión das normas en materia de uso das linguas e entón, ante as derrotas xudiciais, podemos ver como nestes últimos tempos están dando un xiro os grupos que están en contra do galego, Galicia Bilingüe, Agli, etc., e o que piden é a derrogación da lei de normalización lingüística. É dicir, que cando a norma non lle sirve para conseguir na batalla xudicial vitorias, o que piden é o cambio da norma, desa norma que digo eu que é moi tímida. Entón, eu creo que é necesario, e para min, e avanzo, hai algo, para min ten sido unha decepción o cambio de goberno, porque non se produciu ese avance normativo que debería terse aproveitado para facer nesta legislatura. E aí engancho con algo que dixo Xaime, o cambio implica unha ruptura, e a ruptura eu creo que é o momento de producir avances significativos. Pareceme moi difícil que o que non se fixo nesta primeira legislatura de existir un goberno bipartito ou monocolor que non sexa do Partido Popular na próxima legislatura, se produza na próxima. Dicir que un pouco, a mí me dá a impresión de que vai na psicoloxía das persoas, que esperan que cando hai un cambio, haxa un cambio e as resistencias son menores. Pero unha vez que nos afacemos a que o cambio non se produciu, é difícil que o cambio se dé, desde o meu punto de vista, e me sorprendería se se produce, que se produza na próxima legislatura. Entón, eu creo que ten sido unha oportunidade perdida e para min é unha oportunidade perdida nun momento crucial. Eu creo que, sendo bastante optimista en xeral noutras cousas, eu neste momento na situación da lingua sou relativamente pesimista. É dicir, eu creo que eses avances que tería que haber en moitos ámbitos, se non se produciran agora, van ser difícil que se produza no futuro. E eu hai tres sectores, en concreto, onde coincidindo con Xaime nas luces que lanzaba sobre esta legislatura, pues en algúns temas de condicionado lingüístico de axudas públicas, parcialmente na cuestión da educación, e vai depender moito do seguimento que se faga desa normativa, eu creo que hai tres ámbitos nos que o cambio non se produciu, e aí tamén coincido con él en algunhas cuestións. Unha é dos medios de comunicación, que a mí me parece esencial unha política decidida de condicionamento dos medios, desde logo os medios públicos, pero tamén aqueles que, de algún modo, deben ao poder público o seu funcionamento, é dicir, que funcionan mediante licencias, mediante concesións, e iso sucede, por exemplo, no ámbito das radios, en determinados ámbitos de televisión, e aí pode haber un condicionamento mediante implantación de cotas, como fai a normativa catalana. Desde logo, pareceme tamén escandaloso, e aí coincido con él, a cuestión das axudas a medios de comunicación, ás veces con hasta 150.000 euros, é dicir, cantidades absolutamente desorbitadas, cando nunca vemos que escriba unha liña case en galego. E despois hai outros dous sectores onde eu creo que a acción foi nula. Un, que a mí me parece esencial como conformador da presenza social da lingua, que é o ámbito da xustiza. A situación do ámbito da xustiza, e non é unha competencia autonómica, sino fundamentalmente estatal, pero hai cuestións que son de competencia autonómica, como unha cuestión tan simple, que os órganos jurisdicionais teñan un sistema informático en galego. E os xuíces poucos, ousados e atrevidos que se lles ocurre facer unha sentencia en galego, teñen que traducila eles e teñen que meter todos os documentos administrativos nos que
se desenvolven os procesos judiciais, teñen que traducirlos eles. Pois ben, a Consellería de Presidencia di que non ten cartos para ter un sistema informático en galego. E é unha cousa simple, non moi cara, eu creo, para os cartos que se tiran habitualmente en múltiples cuestións. E iso é unha cuestión pequena que podería dar un cambio sustancial. Hai pouco lía na Vanguardia que en Cataluña deixaran de dar uns incentivos para que se fixeran sentenzas en catalán, creo que rebaixaran en 2 anos o número de sentenzas en catalán un 60%. Son pequenas cousas, un simple incentivo aos xuíces que dictan sentenzas en catalán. E en 2 anos baixa máis da mitad do número de sentencias, pois eso podería terse feito aquí. O terceiro sector, a administración. Eu creo que, aínda que a Lei de Normalización Lingüística nos diga que a lingua propia das administracións é o galego, non temos unha lei de réximen xurídico da administración galega, non existe de forma xenérica, pero nin tampouco que aborda a cuestión da lingua. A preferencia da lingua na tramitación dos procedimentos administrativos, a lingua que utiliza a administración cando contrata servizos, exixíndolle, polo tanto, a quen contrata con ela que entrega as cousas en galego, que sinalice en galego, etc. Eso debería estar regulado. E non notemos en ninguna norma que lleve amparo e despois se ven as consultas que se fan desde as consellerías que a xente, cando pretende dar un paso, atopa unha resistencia e non ten nada para poñerlle un papel en riba da mesa no que ampararse, non? Despois, xa finalizo, son un par de minutos máis. Decía Xaime que os estados non son neutrais con respecto ás linguas e eu eso vou no ligar con outra cuestión que comentou despois que para min é un pouco contradictoria e efectivamente non o son. E eu creo que unha cousa que temos que ter clara e que me gusta decir e repito habitualmente que me teña escoitado outras veces, seguramente xa me escoitou, pero que é necesario meter un pouco nos miolos é iso de que non o son e tampouco o Estado español, como sabemos, con respecto ao castelán. Entón, esa especie de vergoña que temos de defender a nosa lingua, o galego, non a ten o Estado español para defender o castelán. Cando dou clase destes temas, habitualmente poño unha transparencia dun real decreto que ten unha sola páxina do mediados dos anos 90 para a defensa da letra Ñ. E saiu no BOE un real decreto que di que todos os teclados que se distribúan en España teñen necesariamente que tener los caracteres de la lengua española para defender la identidad de nuestro idioma. E iso di así, non pon outra xustificación, para defender a identidade do español. Entón, hai normas para defender o español. O etiquetaxe dos produtos ten que ser cando menos en castelán. Cando a normativa comunitaria di que o etiquetaxe dos produtos ten que ser intelixible para o consumidor, de maneira que se o consumidor o entende en catalán, podería distribuirse un produto aquí en catalán, pero o español deféndese dicindo no, o etiquetaxe ten que estar en catalán, en castelán. En zonas turísticas se defende o castelán dicindo que os rótulos dos bares non poden só estar en alemán, que teñen que estar cando menos en castelán tamén. Entón, decir que eso tamén o fai o castelán con respecto a sí mesmo, non? E, por último, é necesario a utilidade das linguas. É dicir, é necesario que xustifiquemos a utilidade do galego. E eu aí é o que discuto. É aquelo de, eu falo porque sí, porque me da gana. Eu creo que non necesariamente as linguas teñen que ser útiles. E seguramente vemos o galego co prexuicio dunha lingua minorizada, que non me gusta nada. E aí vai a cuestión do plurilingüismo, non? Eu creo que moitas veces argumentamos o valor do plurilingüismo desde a concepción de que o galego é unha lingua pequena. E que entón a única forma de avanzar é ir por unha vía suave. E a vía suave é decir, se o castelán tamén é moi bo que o saibamos, é magnífico que todo o mundo saiba 2 linguas, e 3, e 4, e podes aprender moitas. Eu creo que efectivamente o plurilingüismo é un valor. Pero seguramente que aí hai un certo tinte contradictorio co que decíamos antes das linguas, da lingua nacional e dos estados defendendo as súas linguas de forma non neutral. E o avance da lingua eu creo que necesariamente é contradictorio con un plurilingüismo no sentido de que sabemos as 2 linguas por igual. O inglés non o sabemos por igual, por moi ben que o saibamos. O exemplo de Bélxica eu creo que é revelador. O flamenco avanzou
na medida en que, en certa modo, arrinconou o francés. E non todos os cidadáns saben ben o francés na parte flamenca, nin na parte balona saben o flamenco, nin moito menos, eso en moita menor medida. Entón, eu creo que eso, que ten tintes de digamos, que ten elementos nos que coincido, tamén, en parte, facemos esa argumentación porque partimos da lingua pequena. Sí, ben, e remato xa. Bom, boa tarde a todos. Gostaria de fazer esta apresentação em galego, pero há bastante tempo que não falo. E, ironicamente, não tenho muita confiança na minha pronunciação. Então, falarei agora em português, que é simplesmente uma solução prática para mim, e vou ler porque eu cortei bastante da apresentação, tá? Primeiro, queria felicitar ao Chame Subiela para a sua abordagem muito interessante e informativa. Eu queria agradecer ao Conselho da Cultura Galega para o convite de participar nesse fórum de debate. Dado o tempo restringido e também as minhas competências, não vou tentar responder a todos os pontos feitos. Portanto, vou tentar apresentar as minhas observações e reflexões de fora da Galiza, fora da Espanha, sobre a política linguística do passado e uma visão geral para o futuro, na espera de poder, assim, contribuir de uma maneira efetiva ao debate geral. O Jaime comentou sobre a conformidade dos processos políticos e sociais instigados e desenvolvidos nos últimos 25 anos na Galiza, como conceito definido nas ideologias de nacionalismo quanto à necessidade de estabelecer o status legal e formal da língua comum. Se uma comunidade tal como a Galiza visa melhorar a relação entre o uso de dita língua, o galego, e a criação, ou mais corretamente a recriação, de uma identidade étnica própria positiva. Isso, para mim, é fundamental, não somente porque é considerado essencial a manutenção de vias de comunicação entre os membros de uma comunidade, senão também porque a língua comum junta e enfatiza os fatores sociais, históricos e culturais, dos que pode compor a identidade étnica de uma comunidade tal como essa. No entanto, queria aqui sublinhar algumas observações minhas enquanto ao planejamento de status. Primeiro, na Galiza, a progressiva modernização e urbanização desde os anos 60 provocou algumas mudanças no emprego no galego na sociedade, mas as minhas e outras pesquisas dos anos 80 e 90 documentaram que, para muitos falantes, e sobretudo os recentemente chegados aqui nas cidades do campo, e apesar das iniciativas feitas pelo governo depois da transição democrática, o castelhano ainda era e talvez seja considerado a língua que se empregava nos contextos designados prestigiosos. Mais preocupante para mim agora era a substituição contínua, nessa altura, de castelhano para o galego nas comunicações com as crianças, tal como era designada uso comum, entre aspas, pelo menos nas cidades e principalmente por razões políticas nos anos depois da ditadura, mas também, às vezes, por razões também ligadas à imigração e ao melhoramento das possibilidades no entorno do trabalho. Todos nós conhecemos o discurso, e não vou entrar outra vez, de identidade negativa e enraizado que é vinculado com a língua galega. Eu iria mais além. A falta de autoconfiança, associação de língua desprestigiada com a vida tradicional é um estigma de procedência, com uma olhada para trás, com o folclore e com a pobreza, era verdadeiramente o problema fundamental que a política linguística tinha que enfrentar nessa altura. E como vou abordar mais adiante, ainda pode existir em algumas secções da população galega.
Uma identidade linguística prestigiosa ligada com o uso do galego ainda não é uma realidade comunal. O Chame Subiel aponta que ao princípio parece ter existido quase uma hesitação nos esforços feitos formalmente para cumprir os objetivos das normas. Apesar do desejo da política linguística para evitar que acontece, a Galiza se tornou de uma comunidade de glóssica até uma comunidade de alguma confrontação linguística e até de competição contextual entre as línguas. Eu falo mais disso no meu livro. Porém, como apontou Chaime, cabe lembrar que isso é considerado um passo, entre aspas, normal em muitos contextos parecidos, um passo tipicamente de curto prazo e bem documentado na literatura da política de revitalização. O que para mim é mais fundamental debater é onde vão essas tendências no futuro. Chame aponta detalhadamente os assuntos importantes e práticas que o governo precisa considerar daqui adiante. Eu gostaria, porém, de enfocar especificamente agora nas questões ligadas a noções de identidade e atitude, que também, para mim, são um fator chave na sobrevivência da língua galega, sem o qual dificilmente conseguirem ter êxito as atuações positivas do governo, enquanto o ensino e outros contextos do uso público. Nos últimos 25 anos, as instituições de codificação e elaboração resolveram responder de uma maneira positiva aos seus críticos, porém, e apesar desses esforços, previve para alguns usuários a noção que o padrão oficial da língua não conforma com o galego que elas falam, mas ainda que é a língua das zonas urbanas, da classe média, que não tem nada a ver com o campo, por exemplo. Eu diria, então, para alguns membros da população, passamos de uma confrontação entre o galego e o castelhano até uma que também abrange o galego padrão e o galego dialectal. Daí a pervivência do uso dos termos desprestigiados, por exemplo. Uma tendência que eu notei há pouco nas minhas últimas pesquisas. Assim, o padrão ainda não representa a identidade linguística e étnica positiva da população geral. Num lado, as gerações mais jovens e urbanas podem aceitar o padrão galego, mas muitas vezes negam totalmente o uso da variação dialectal nas suas comunicações. O que, num lado, implica que os esforços educacionais para disseminar o padrão gozaram de algum sucesso, mas, no outro lado, demonstra a existência de atitudes negativas com respeito ao galego, digamos, não padrão. E nas gerações mais idosas, ainda pode perviver um sentido de vergonha no uso de formas consideradas extremamente dialectais ou não padrão. Em termos de expansão da competência, o que me preocupa é a polêmica da pronunciação. Um dos obstáculos a qual refere Chaime implicitamente, mas eu acho que é imprescindível considerar aqui mais explicitamente. Quase todos os esforços até agora do governo tiveram que se concentrar no estabelecimento do galego na escola, nas instituições públicas, etc., sem poderem vigilar de uma maneira efetiva e sustentável a forma oral que se disseminava. Como resultado, a pronunciação, a entoação e o ritmo do galego falado para os professores, os apresentadores da média, etc., tem sido principalmente castelhano. Isso é bem documentado por Johannes Kabatek, por José Regueira, etc.
Principalmente ao princípio, por razões históricas e sociais nos centros urbanos de desenvolvimento da língua, mas também porque muitos professores e apresentadores tiveram que aprender formalmente o galego para poderem trabalhar nestas esferas. Daí a noção difundida da superimposição do sotaque ou de um sotaque castelhano ou castelhano-galeguesado, que algumas pessoas gostam de dizer. Em algumas das características bem fonéticas do galego falado, neste contexto, o prestígio social parece ter muito a ver com a pronunciação associada. Nas minhas pesquisas, resulta que alguns falantes negam empregar galego porque a sua forma de pronunciar inclui formas consideradas desprestigiosas ou formas fora do uso na cidade. Não somente adia o desaparecimento da variação dialectal, senão também reforça o aspecto negativo do uso. Eu vou passar agora. É de espera que, no longo prazo, as iniciativas do governo possam representar a inclusividade e não a exclusividade das normas para incentivar a difusão ainda mais alargada da língua. Talvez poderia até tentar resolver o assunto do sotaque padrão e a representação da pronúncia, sobretudo em contextos educacionais. No entanto, gostaria de enfocar o resto da minha breve abordagem nos prejuízos inerentes à língua galega, considerando assim os conceitos da dignidade igualitária, identidade positiva e prestígio de uso que tão eloquentemente abordou Jaime. Os argumentos em prol da intervenção governamental de promoção e de difusão da língua galega como bem público são inteiramente justificados, concebidos perfeitamente na ideia da não neutralidade do Estado, de Will Kimmlicker. Mais além, uma teoria política nacionalizante, sustentável, tem que abordar a solidariedade e coesão social, tem que promover o valor prestigioso da língua, tem que gerir uma forte associação de identidade interna positiva, de lealdade e de vontade associadas com o uso do galego. Daí a noção de capital simbólico para mim. Sem isso, qualquer iniciativa educacional poderia se reduzir a um exercício didático. O uso do galego nas instituições públicas poderia ser considerado incomum. Mas, junto com essas iniciativas, cumpre os objetivos de planejamento de status e de aquisição. O galego torna-se mais aceitado e apropriado em mais contextos, torna-se a forma de comunicação preferida para mais falantes. Porém, cuidado. Numa sociedade liberal e democrática tal como essa, é um direito, não é um dever, viver em termos galegos. E como aclara Jaime, é uma responsabilidade dos poderes públicos para fazer efetivos os direitos de todos os cidadãos. Na política de reconhecimento, Charles Taylor fez um vínculo entre a identidade positiva e a autenticidade, a demanda de reconhecimento, a ideia de diferença e o princípio de dignidade igualitária para todos. Embora a sua postura seja muito debatida, concordo que ressona bem com a situação galega. O valor de autoexpressão é imprescindível, no sentido que os cidadãos deveriam ter a plena liberdade de escolher a sua língua de uso, tal como tem a plena liberdade de escolher a sua identidade própria. Há muitos debates e posturas enquanto ao conceito de identidade e língua, e não vou aí. Eu diria, então, que, embora para alguns especialistas não haja necessariamente um vínculo entre o uso da língua e a noção da identidade, para mim é imprescindível aqui na Galiza.
A língua escolhida forma parte da autoidentificação expressiva e, se gozar de um valor positivo nas mentes dos falantes, pode ser a chave da coesão social, cultural e territorial da comunidade. No entanto, na natureza heterogênea da Galiza, podemos apreciar a diversidade da sociedade moderna e suas implicações para a promoção da língua galega. Os comportamentos linguísticos atuais dos diversos grupos e gerações são boas manifestações das identidades variáveis da comunidade, como aponta, por exemplo, José da Valle. E, embora sejam transitórios, requerem uma solução única no contexto das comunidades autónomas de Espanha. A manutenção de ambas línguas reflete a realidade política, social, cultural e linguística da Galiza. E concordo que o monolinguismo não é uma solução apropriada. Porém, a promoção do galego tem muito a ver com a sua viabilidade. Para representar o papel-chave da língua galega, como menciona Jaime, não adianta voltarmos somente às vinculações e imagens sentimentais da tradução do passado, das identificações e evocações tipicamente essencialistas. A promoção fundamental da língua nos âmbitos públicos tem que reconhecer e aceitar que cada galego é capaz de negociar quem pensa que é. Identidade não é uma forma de autorreconhecimento inerente, estático e tradicional, senão um fenômeno construído socialmente fluido e dinâmico, segundo as necessidades do tempo e, mais além, segundo as influências que pervivam. Isso é a chave aqui. Cada galego tem que negociar as suas estratégias de identificação com a Galiza, a Espanha, a Europa, sobretudo no mundo atual globalizado. E o desafio do governo é incentivar a motivação de querer se considerar galego nos contextos adequados. Para se demonstrar sustentável como símbolo viável da identidade progressiva, a língua galega tem que ser vinculada também ao mundo do futuro e aos sinais de progressão e modernidade. A tecnologia, a moda, as artes, tal como a música, por exemplo. Não implica a rejeição das raízes étnicas, mas abre as vias de progresso, de compreensão da comunidade e das conotações aliadas como um ser que domina mais que uma língua e porque é útil a ideia de que o que implica o emprego de mais de uma língua para uma comunidade tal como essa. E também enfoca os esforços, outra vez, nas gerações mais jovens. Embora eu concorde que o uso do galego não implica um aumento nas oportunidades sociais e profissionais fora da Galiza, não vejo isso como fundamental. Se houver um esforço concentrado e urgente para responder agora à necessidade de tratar da confiança e da atitude dos falantes. O desenvolvimento e a proclamação de uma identidade moderna, solidária e também idiosincrática aliada ao uso ajudaria à elevação do status da língua, à eliminação da discriminação social e de classe e até a noção de que a questão galega é, às vezes, um campo de batalha política. O desejo de preservar e usar a língua é fundamental. E se esta reunião ajuda a abrir o debate fora das fronteiras da Galiza, ainda melhor. Muitas graças. Bueno, dende logo, o tema daba para moitísimo. Moitas grazas aos tres polo esforzo de síntese. A quenda de preguntas imos deixala para a tarde, porque ás 4:30 comeza outra sesión. O que si podemos darlle a Xaime, se quere, medio minuto para responder algunha cuestión das retrucantes.
Se pode, en medio minuto. É que temos que marchar para estar ás 4:30 aquí. Creo que non escoitaches a miña intervención anterior, medio minuto, creo que non podes. Bueno, creo que non teño demasiado que decir sobre as cousas que comentaron. Estou de acordo absolutamente con casi todo o que se di. Non vexo tampouco o punto de diferencia respecto das cousas que señalaba, por exemplo, Alba. O sea, salvo... habría unha cuestión de fondo que sí, que son algunhas cousas menores. A cuestión de si Cataluña era referencia, eu creo que sí, no sentido normativo, pero que non quero decir que eso tamén nos permite apreciar outra cousa importante na cuestión do paralelismo con Cataluña, que normativas similares poden ter efectos de aplicación totalmente diferentes en sociedades distintas e con vontades políticas diferentes. Entón, eu creo que eso tamén nos vale para ver eso, pero non quere decir que non se imite. Quere decir que, desde a miña perspectiva, quere decir que efectivamente non operan igual. Segunda cuestión, bueno, de acordo con todo, e despois, o que sí me parecería máis de profundidade, no sentido que se decía, que eu creo que é un debate moi de fondo, ou creo que dixen algunhas cousas que creo que son un pouco provocadoras neste contexto, pero que tampouco son tanto, ¿no? Que a cuestión está de como opera toda a cuestión do plurilingüismo, non como un elemento necesario a vindicar desde a defensa da lingua galega. Eu creo que eso, de verdade, que creo sinceramente que non é facer da necesidade de virtude, creo que é algo ao que temos que aspirar, e é máis, xa o teño posto por escrito hai uns cuantos anos, quer dizer, creo que os que en realidad estamos apostando polo multilingüismo en Galicia son os que defendemos o galego e non os que están en contra das políticas de normalización lingüística, con claridade, non? Entón, quer dizer, eu creo que a veces eso, facemos un fetiche dos adversarios, nos agarramos aos conceptos que utilizan eses, os connotamos negativamente porque eles, porque son o elemento tal, e eu creo que, bueno, non me parece apropiado en este ordes e en outros moitos da vida, quero dicir, que creo que non tal, pero o que non acabo de entender é como vai a cousa. Nos vamos ter, continuamos con isto despois. Non, pola tarde vai haber máis tempo para debate, entón, se alguén quere formular alguna pregunta, pedimose, por favor, que faga pola tarde. Me implica que temos que decir cando volvemos. Eu estou convencido de que este tipo de xornadas deben ter un valor intercomunitario. Entón, agora reflexión que quero dicir a mesa traslada a quen corresponda de que se debe dar un poquinho máis de tempo para que haxe transición. E que se miran, repito, mellor os tempos dos intervintes, porque considero que está fallando neste sentido muchas. Grazas. Bueno, pois... Vémonos as 4:30.